E mentres o BNG xa está a traballar no seu programa electoral, faino baixo a coordinación de Elvira Cienfuegos e ca intención de que os colectivos da cidade engadan as súas suxestións ao documento que elaboren os nacionalistas. De cara ás próximas eleccións municipais, o BNG leva os deberes máis adiantados que os seus contrincantes. Despois de que o Consello Nacional do Bloque aprobara o programa marco para os vindeiros comicios, agora toca o turno ás executivas locais. En Santiago xa están a traballar baixo a coordinación de Elvira Cienfuegos. O candidato a alcaldía Rubén Cela cree que a concelleira de Medio Ambiente é a persoa máis idónea para levar a cabo esta tarefa. Elvira, aparte de ter unha capacidade de traballo pois amplamente contrastada, que non fai falta facer mención a ela, é unha persoa, as que a coñecedes tamén como a min, sabedes, tremendamente rigurosa absolutamente en todo o que se fai. Eu creo que este non é momento pois para facer política ficción, nin para facer propostas estrelas que moitas veces acaban estreladas, e a mellor garantía de que o programa electoral do BNG vai ser un programa honesto, vai ser un programa realizable, vai ser un programa positivo para a cidade. Desde logo para min é que quen o vai a coordenar e quen vai a facer a súa redacción final. Neste mes o BNG desenvolverá unha primeira fase na que a través de 5 grupos de traballo porá sobre a mesa as liñas xerais do programa. Xa en marzo os nacionalistas reuniránse cos colectivos da cidade para contrastar ca cidadanía o proxecto e engadir as súas suxestións. Elvira Cienfuegos cree que será un programa realista no que a creación de emprego será o principal obxectivo. Definir a folla de ruta que marcará os nosos compromisos coa cidadanía e co Concello. Unha folla de ruta que parte, desde logo, da conciencia da situación socioeconómica en que nos encontramos e que, por tanto, haberá de ter como obxectivo fundamental a creación de emprego. Ademais, os cidadáns terán unha fiestra na que achegar as súas ideas na web do BNG.